O insomnio é un problema que afecta a moitas persoas e as formas de afrontar esta dificultade son tan variadas como as propias experiencias. A xente recorre tanto a remedios naturais como medicamentos que se venden en farmacias, pero o cuestionamento sobre a súa eficacia está moi presente. O non poder dormir por moito que intentes é unha realidade que moita porcentaxe de poboación ten que enfrontar cada día. Xa sexa por problemas, ansiedade ou crises, o insomnio faise cada vez máis presente. E claro, hai crisis na vida e veña. Algo sí, algo teño. Non durmo moi ben. A maioría da veciñanza admite que prefire intentar dormir pola súa conta, xa sexa a base de remedios naturais ou de dar voltas até conseguir dormir. Pois como podía, como todo o mundo. Non cheguei a ir ao médico ni nada disso, porque bueno, solventando eu soliño. Por lo general no tomo, no me cuido, ¿viste? Tuve un pasado jodido, entonces lo que hago hoy es cuidarme para no caer en él. Dentro dos remedios que se ofrecen para poder acadar o sono están os fármacos. Por ende, aínda que a maioría decida intentar enfrontarse ao insomnio pola súa conta, hai quen afirma que este tipo de recursos poden funcionar. Pode funcionar, sí. A pastilla sempre funciona. Pero por outra banda, hai quen non chega a confiar de todo neste tipo de procedementos, asegurando que non son efectivos. Son moi pouco confiable deles. Eu tomo té, tomo café, tomo ese, e despois compro tila e todo eso que nunca a tomo, porque cada vez que a tomo sigue sendo o mismo. Yo creo que no, que es algo que en el momento capaz que te da sueño, pero claro, porque es una droga fuera de estar recetado por el médico. Con todo, as persoas que sofren insomnio deben ser conscientes das súas opcións, pero tamén da necesidade de recibir orientación médica cando o problema se fai crónico. Aínda que existen remedios naturais e farmacolóxicos, cada un debe decidir que opción é a mellor para o seu benestar.